o Goberno Municipal, en aras de acadar un consenso, está disposto a reconsiderar a súa posición con respecto ao canon de Sogama. Reconsideración que implicaría, primeiro, aceptar a emenda e alegación do Partido Popular relativa aos créditos asignados no proxecto de orzamentos para facer fronte á suba do canon de Sogama aprobada polo Parlamento de Galicia e contemplada na Lei do Orzamento da Xunta. Según Vázquez Barquero, la aceptación del nuevo canon de Sogama no implicaría una subida en las tasas a los vecinos por el pago de la recogida de basura. El grupo de gobierno busca con ello que se puedan aprobar las modificaciones de crédito para poder llevar a cabo el plan de inversiones, plan que contempla distintas obras en toda la ciudad solicitadas por las asociaciones de vecinos. El portavoz del Partido Popular contestaba así al concelleiro de Economía. El señor Barquero está justificando a desesperada, incluso con chantaxes por diante. O aumento de canon de Sogama e unha obriga legal do Concello por estar adherido a Sogama. Por lo tanto, é unha obriga para non ser insumiso. E en calquera caso, eu recordo que o aumento de canon de Sogama foi unha alegación tamén da propia Sogama, non só do Partido Popular. Por lo tanto, isto non ten nada que ver cas modificacións de crédito que quera aprobar o señor Barquero, é que se está justificando cara a opinión pública con chantaxes incluídas, ¿sí?, para querer aprobar a ineficiente xestión económica do grupo de goberno.